Vamos a ver agora a función de reproducción e que o que podemos decir sobre isto? Bueno pues aquí vemos que eh, temos plantas con sementes e temos plantas con esporas. Seguro que te des en mente moitas plantas que producen semente ¿sí? como unha árbore freiteira dunha maciñeira que produce unha maza Eh, vamos a vêlo... ¿sí? Se vos fixades, a mazá, que é o froito dunha maciñeira, se o partimos a metade, eh, pa, vamos a poñer isto máis para aquí, para que podades velo ben. Aí está. Aí. Pois, eh, fixade vos que no, na zona que lle chamamos o carozo, temos sementes. Vamos a ver. Efectivamente. Aquí, no interior, vamos a topar sementes. Por tanto, habrá unha reproducción por sementes, como decíamos antes, e logo unha reproducción por esporas que veremos logo. Aquí temos as sementes desta mazá que seguramente todos coñecedes, pero se vos ocurren as eh, sementes das pepitas de uvas ou de o do millo, do trigo, etc. E aquí tiñamos a, a mazá na maciñeira. Como se liberan as sementes da mazá? Pois cando unha maza e cae E pouco a pouco vais descomponendo e vais liberando as sementes Pero normalmente os frutos están pensados para que un animal os coma Os disira, pase polo tracto digestivo E logo, cando defeque, esas sementes van a caer nun terreno E ademais van a contar co abono dese animal Vale? Bueno, volvemos á presentación E vamos agora co, co outro xeito de reproducirse que é por esporas Bueno, pues aquí estamos coas, coa presentación de novo E aquí temos os que empregan esporas Por un lado os fieitos E por outro lado eh, Aquí o vemos Vamos a hacer aquí un zoom Os brions Bien, teño aquí unha un fieito Vou facer doble clic sobre el Porque va a saber donde teñen as esporas Bien, aquí teño o en vez dun fieito Se eu fago zoom este en vez Tachan, Chan que é o que estamos vendo? Bien, estamos vendo diferentes grupos de soros, de acordo? Cada un destes de que temos aquí Un, dous, tres, catro, uns cantos, de acordo? Son soros Aquí temos 1, 2, tres, vale? Soros diferentes E que agrupan os soros? Pois esporanxos Cada un destes de é un esporanxo E os esporanxos acumulan a súa vez esporas Vamos a facer un pouco máis de zoom Aquí están, Vale? cada un destes de é eh, un esporanxo Isto que ten aquí é o que chamamos induxo que, que os protexe eh, Os cobre e só se abre cando os esporanxos están listos para liberar as esporas E eh, se fa un pouco máis de zoom, podedes ver aquí Bueno, podedes ver aquí máis esporas Epa, non me chega o dedo, se me sabe fora Pero sí que aquí vamos a facer Aí, aquí estáis vendo unha espora Vale? Vedes que, que rechiña é? E as esporas, repito, estaban dentro dos esporanxios Os esporanxios agrupábanse formando soros Protexidos por un induxio Na... Vale, si esta é a face A parte de arriba do, do, do fieito No en vez, na parte de abaixo, de acordo? Bueno, entonces Repetindo Poden reproducirse as plantas por sementes e por esporas Vamos co seguinte Como vos podedes imaginar Que o que representei aquí? Bueno, pois pues, as catro estacións Por que? Pois porque sábeme que vou asustar isto aquí un pouco Aí Pois porque todas as estruturas reproductoras das plantas Aquí temos estruturas reproductoras Cales, pois as flores eh, Xorden nunha época determinada Neste caso, representa a primavera De acordo? E, e despois pois desaparecen, aquí vemos como no verán xa non hai flores, no outono as follas voltanse caducas, no caso das árboles caducas, por suposto, e no inverno, que é o que acontece, pois que perdas as follas e por suposto non hai flores. Con isto que queremos decir que as plantas se reproducen no momento propicio. Nas nosas latitudes eh, que temos estacións, primavera, verano, outono e inverno, Vase a reproducir principalmente na primavera.